O plan de xestión da sardiña do xeito establece un tope máximo de capturas de 20 toneladas para o primeiro trimestre do ano. Cada embarcación disporá dunha cota de 100 kilos diarios por tripulante e outros 100 por barco, o dobre que o pasado ano. Ahora mesmo están 100 por mariñeiro, 100 por tripulante. A idea sería para este mes, bueno, este mes é o que ven, pero bueno, habrá que revisalo de cara a finales do mes que ven, polo tema de intentar, como dixen antes, consumir a cuota. Eu daría a cuota libre, porque xa o ano pasado non sobrou cuota, este ano aumentar a cuota da sardiña, o ideal sería consumila e que non volva a sobrar. Aínda que o sector acolleu con satisfacción este incremento, entenden que debería revisarse a cota individual de cara aos próximos meses, co obxectivo de poder esgotar o cupo anual nas épocas de maior demanda. Hai xente que traballa todo o ano e está ben que racionala un pouco para que dure todo o ano, pero nos meses concretos de cando é de verán abrir un pouco máis a man para poder consumila. O exemplo foi o ano pasado que en outubro xuntaron todas as cuotas que sobraban, tanto do cerco como do xeito, e ao final fixeron unha cuota única para todos. Cando se acabara de consumir acabábase. Eso é o que non podemos chegar a ocurrir. Debería de ser, se no verán chegamos a consumila e vendemos a cuota nós, pois é beneficio todo para os mariñeiros que anden ao xeito. O pasado ano, preto de 30 embarcacións con base en Rianxo dedicáronse ao xeito. Nesta campaña agardase un aumento considerable, posto que o peche do marisqueo obriga os mariñeiros a diversificar as artes.